Son as campioas da primeira división do fútbol sala feminino. Chegan a Lugo para recibir o recoñecemento da provincia os seus logros deportivos. Somos campeonas de Liga, campeonas de Supercopa, que era el único trofeo que nos faltaba para ganar, entonces muy contentas de ello. Este ano sim que foi ano muito vitorioso, sobretudo por haver ganado del Futsi la Supercopa, ¿no? E a Liga, sobretudo, que foi palmar moi importante para Burela. Coa Supercopa comezaron a tempada. No pudimos rematar como realmente nos hubiese gustado, que es ganando el triplete. Ya ganamos Supercopa primeros de temporada, hemos ganado la Liga, que fue bastante dura por las adversidades que nos encontramos por el camino, pero bueno, el equipo acabó muy bien, muy contento. Perderon a Copa de España en penaltis, pero reconquistaron a Liga. Todo nuestro trabajo se ha realizado de una manera espectacular. Entonces hay que estar realizada, contenta no solo por mí, sino por todas mis compañeras y nuestros dos entrenadores. A verdade é que a directiva apostou moi forte por este equipo e bueno, como ben diste, se está refrendando con títulos e con estas boas tempadas que está facendo o club. Eu creo que este club vai seguir apostando forte por o equipo, por tanto o masculino como o femenino e creo que volveremos a estar loitando por todo. Unha a unha no Salón de Plenos do Pazo de San Marcos asinaron no libro de honra da Deputación. Nun clube que ten máis de 200 deportistas nas súas filas e non se limita solo a unha vila, senón a toda unha comarca, está extendido por toda a comarca, con convenios de colaboración con outros clubes, desde logo que hai que seguir apostando por esta fórmula. Eu quero darlles as gracias a elas e a directiva tamén, non? Estamos moi contentos con elas. Onde si fixo triplete o equipo foi nos Posados para levar un bo recordo do seu paso por San Marcos. Parabéns, campioas.